eu tiña tamén unhas palabras para empezar antes de dar a palabra aos compañeiros de mesa, pero andamos un pouco mal de tempo, entón vou saltalas. Se ao final hai algo de tempo, pois bueno, pois falo, vale. Iba a dicir que son un pouco indicado para moderar unha mesa que fala de tradición desde o xénero e a clase social, porque aínda que me levou moito tempo a xutarlle a Dorothée Schubert a organizar as letras dos cancioneiros, pois hai bastante tempo que estou un pouco fora deste traballo. A única incursión que fixen neste campo foi unha colaboración para un libro de Pejerto Saavedra, homenaxe a Pejerto Saavedra, que levaba por título O cancioneiro da sotana, que xa imaginan de que vai, non? Que máis ou menos copiei o título dun cancioneiriño que fixera moitos anos antes don Armando Cortarelo Olledor, O cancioneiro da agulla, que tamén imagino que saben de que vai. É ben sabido que o cancioneiro reflite moi ben os motivos da vida cotiá, especialmente dos labregos. No ano 37, dous filólogos alemáns, un chamado Fritz Krieger e outro Walter Evelyn, mestre e discípulo, publicaron nunha revista filolóxica de Hamburgo un artigo que titularon A vida rural como motivo das cantigas populares galegas. E baseábanse principalmente en cantigas recollidas por eles no oriente de Lugo. Os autores citan a Murguía e concordan con el en que non hai case ningunha rama da vida humana que non atope algunha expresión na cantiga popular. Pero só despasada se refiren a estes temas concretos do xénero e da clase social. Tampouco Cabanillas, na antífona da cantiga do ano 51, o artigo de Krieger é do 37, este é do 51, repasa os temas do cantigueiro, pero tampouco non presta atención a este asunto. Non sei se hai algún traballo sobre este aspecto. En relación co primeiro dos temas do xénero, descoñezo se hai algún antes de hoxe. Sei que houve un intento que se frustrou, unha antiga alumna miña, Carmela Mela, quixo facer unha tese sobre a muller no cancioneiro, formalizou a inscripción, pero logo gañou unhas oposicións, marchou e abandonou. Así que non foi adiante. E é un tema que pode dar bastante de sí para unha tese. Vou poñer algúns exemplos que poden ser obxecto deste capítulo de tese. No cantigueiro vese que hai determinados labores ou traballos que son específicos da muller. Ir ao río, lavar, ir á fonte, cociñar, fiar, tecer, entre outros moitos. Eu cantar ben che cantaba, a gracia non era moita, quedoume no lavadoiro cando fun lavar a roupa. Miña nai mandoume á fonte da salgueiriña, mandoume lavar a ola coa flor da carqueixiña. Mariquiña da forneira, onte túa nai coceu, dame un bocado de bola pola nai que te pareu. En segundo lugar, no cancioneiro tamén hai moitas coplas referentes ás virtudes das mulleres. Non as hai sobre as virtudes que deben adornar, pois, moralmente os homes. A moza que é caladiña e non di mal de ninguén, canto máis baixiño mira, tanto máis amores ten. O gaiteiriño sin gaita, non ten donaire nin sal, fai como a muller sin roca, que maldita cousa val. Outro capítulo podería ser a honra, que é cousa que se aprecia só nas mulleres. No dos homes non se toca. Pereira que non dá peras, quen ha de ir en riba dela, meniña que non ten honra, quen para si a querela. Para que a quero eu unha viña vendimada, para que a quero eu non me servindo de nada. Non quero muller casada, non quero muller viúda, quero muller solteiriña, sin aquela ningunha. E outro capítulo podía ser as mulleres que dependían sempre dos pais para casar. Tratarlle o casamento é un sintama que aparece en moitas cantigas. Ás veces con maridos que non lles prestan. Cando se fala do dote tamén, naturalmente, é referente ás mulleres.
Dona Irea te meniña, que teu pai te quer casar, ven a dona Irada ando como fuso no lagar. O fuso, os lagares antes, non sei se vos acordade, teñen un fuso para suspender a pedra que despois carne. Bueno, non me casedes meu pai cun home que enviudou, non quero criar os pitos que outra galiña deixou. Baila coela de cote que ten seu pai para lle dar 30.000 reás de dote. A relación entre sexos é un tema moi frecuente no cancioneiro, e case todos os cancioneiros que fan clasificacións de letras teñen un capítulo que se titula Requirimento de amores, cousa que é prácticamente sempre de homes. Son os homes os que requiren, as mulleres non creo que estea ben visto que o fagan ou que o fixeran. Eu quero che ben, na alma e no corazón, só me falta saber se ti me queres tamén. Damo nena, xa non che pido diñeiro, dame a túa ovella negra para trucar co meu carneiro. E así hai moitísimas máis. Pero non é raro tamén que o requirimento non teña en conta a vontade da rapaza. Maruxiña, maruxiña, a do refaixo amarelo, se te atopo no camiño, non xa de valer non quero. Non sei por que as vellas son moi maltratadas no cantigueiro. Tense especial xenreira. É unha cousa, non sei, os etnógrafos tedes estudiado isto, acórdome cando era estudante, li un artigo dun filólogo alemán sobre a vella na tradición popular, non? Figura no arco da vella tamén. Aparece moitas veces o tema da vella no cantigueiro popular, normalmente porque rabean por se casar. Unha vella como o meu chapeu, ordenan o casamento, levantou as mãos ao ceu. Unha vella moito vella nun corral de Zaragoza, botaron os bois no prado, de vella volveuse moza. E con frecuencia se presenta a vella como rixosa, como esa copla que acaba de mencionar tamén. Unha vella moito vella, bueno, xa está. Os vellos tamén son protagonistas, pero moito menos. Normalmente son por escarnio, porque non cumpren cando se casan. Eu caseime cun vello por decir que tiña home, vállate xuncra lo vello, nin sequera a cama sobe. Ben, e outro aspecto desta mesa redonda é o social, e é un concepto un pouco vago, que non sei se algún dos participantes o vai tratar así como vexo eu. Eu interpretei no mesmo sentido que interpretou Xesús Alonso Montero no ano 69, cando publicou un libriño de 358 cantigas na colección do Moucho, que titulou Cantigas Sociales. E outro libro tamén de Xesús, Poesía e Sociedade no Cancioneiro Popular Galego, 16 leccións, foi publicado este ano por Galaxia, e trata máis ou menos do mesmo, un pouco ampliado. Pois ben, tamén neste sentido no noso cancioneiro hai bastantes cantigas que refliten a situación económica e social na que se topaban os nosos campesiños. Tamén o seu status e os conflitos. Non hai que lembrar que o noso cantigueiro popular, antes de ser o que é hoxe, pertencía principalmente á esfera dos labregos, menos a dos mariñeiros. E dentro desta clase había estratos diferentes. Eu lembro como era a composición da aldea onde eu nacín, hai máis de 80 anos, a beira de casas que tiñan 4 vacas na corte, 2 medas na eira, polo San Roque, 3 ou 4 porcos no cortello, e outros índices de benestar máis ou menos semellantes. Ao lado destes había tamén casas fidalgas, onde os donos tiñan don. Na miña aldea había labregos que se chamaban de don, cobraban rentas. E por outro lado tamén había bodegueiros ou celeireiros que non tiñan nin carro nin vacas e apenas algún horto para pôr unhas berzas. Daquela ainda había criados en moitas casas, non só na casa do cura. Na miña houve un criado, non porque a miña casa fora rica, senón porque un parente distante de meu avó tivera moitos fillos, non tiña con que crialos e mandou un para a miña casa, pois para que o mantivesen, o vestisen e lle puxesen algo de escola. Naturalmente non había salario para eles, daríanlle
meu avó algún diñeiro para que fose á festa. Pois ben, tamén neste sentido hai temas, por exemplo, a pobreza é bastante xeral e todo isto deixase ver en moitas cantigas que ainda cantamos hoxe, miña nai como é tan pobre, que todos sabedes. A falta de recursos explica tamén o fenómeno da emigración. Os meus 4 avós foron emigrantes. Tiven varios avós, tíos avós que morreron na emigración. E sobre isto tamén hai moitas cantigas no cantigueiro. Adiós ríos, adiós fontes, que tamén todos sabedes, que glosou Rosalía. Consecuencia destas escasezas son tamén as migracións estacionarias, como foi, por exemplo, as migracións a Castela. Castellanos de Castilla, tratade ben os galegos, tamén é unha cantiga ben coñecida porque a divulgou Rosalía. As diferencias de clase, sentidas como inxustas, vense tamén en moitas cantigas. Vamos indo, para o servicio do rei, os ricos quedan na casa, eu como son pobre rei. Sabedes que os ricos podían pagar a redención de ir á mili, non? Os pobres iban. Agora que veo o bravo, alegría para os señores que andan de sombra en sombra mirando para os labradores. Caciques, abogados, escribanos e curas tiñan sona de implacables cobrando, como denuncian tamén moitas cantigas. Os compositores de cantigas alegranse, por exemplo, cando lles pasa algo, o escribano morreu, ou se non abre para naide San Pedro as portas do ceo. Bueno, é para aquí porque son moderador e xa alonguei moito este relatorio. Remito o libriño de Alonso das cantigas sociais. El clasifica polo menos 19 apartados distintos. Entón, presento Xulia, excuso presentala porque xa foi presentada antes. A miña esquerda está Domingo Blanco, se teño por aquí os papeles, se sei no de memoria, pero ben, eu creo que naceu en Cariño, naciches en Cariño, naceu en Cariño no ano 47, algo máis novo que a min, pero pouco. Doutorouse en Filoloxía cunha tese que eu lle dirixín hai bastantes anos, no ano 90, sobre contribución ao estudo da literatura popular en Galicia, que logo se publicou como libro en Xerais e que seguramente moitos de vostedes coñecen, non? Ten moitas máis publicacións, publicou en Grial, na Revista Galega de Ensino, en Verba, no Boletín de Literatura. Ten un libro moi bonito que poden mercar no Secretario de Publicacións, que é a poesía popular en Galicia, a historia da literatura popular galega do ano 94. Non sei se esgotou, pero en Iberlibro podese conseguir. Ten máis publicacións. Unha característica del é que leva tempo dedicándose a recoller e estudar a poesía repentizada, é dicir, as regueifas. Ten unha colección bastante grande. Despois creo que vai falar disto agora. E Branca Villares, que está aquí ao meu lado tamén, esta sí que é máis noviña, que non é da miña. Bueno, é de formación, estudou creo que biolóxicas, pero non sei se abandonou despois. De feito, é cantareira, só que é unha cantareira ao revés do que eran as cantareiras tradicionais. Ela vive de cantar, que as outras divertíanse, non cobraban, non? Ben, conta que recorreu a montaña lucense buscando informantes. Eu creo que ten un repertorio non só do que recolleu de cancioneiros, senón porque ela mesma é recolledora de cantigas. Leva colaborado con moitas iniciativas de divulgación sociocultural, teatro, didácticas, etc.
Entón, entende que as pandeireteras son cultura viva, capaces de enriquecer todas as expresións musicais, empezando pola propia. E para iso segue aprendendo, según ela di, a diario. Fixo parte de eudemónicas e imparte aulas de canto tradicional e de pandeireta, pandeiro e pandeireta, e así como de iniciativas de iniciación musical para o alumnado novo en diferentes escolas en colectivos. Entón, non sei por que orden imos, vamos a empezar por Domingo, que nos vai falar de xerarquía de idade. Xerarquía de idade, exacto. Entón, paso o micro a Domingo. Bueno, gracias, Antón, polas palabras que ainda non me pareza 100% son cariñosas. Bueno, encantado de que me convidaran a participar aquí neste simposio. Hoxe vou falar de un pouco dos cambios, de algúns dos cambios que se produciron na cantiga popular oral de Galicia. Estamos afeitos un pouco, quizades, porque a nosa cultura, o noso acceso á cultura é basicamente a través da escrita, que é unha ferramenta de fixación enorme. Pensamos que o cancioneiro galego, o patrimonio de cantigas, pois é unha cousa invariable que está sempre aí. Nese sentido, pois un lector que bote man aos cancioneiros e vexa que hai unha cantiga que se recolle no 18, que a volven a recoller con algunha pequena variante no 19, e que no 20 é gravada, é musicada, etc., pois son sempre os mesmos temas, son sempre a mesma métrica, a mesma música, etc. Pero en realidade non é así. O cancioneiro galego está lonxe de ser unha realidade homoxénea. Hai un subxénero, unha modalidade quizás das menos valoradas, que é a cantiga improvisada de combate, digamos, as controversias cantadas, que están documentadas en Galicia desde a metade do século XIX, que tuveron sempre bastante popularidade, bastante público, bastantes participantes, e que eu creo que amosan mellor que calquer outro subxénero estes cambios que foron sucedendo a través do tempo, non? Estes cantos improvisados parece que son os máis antigos, como un complemento, como unha parte do ritual do casamento. Cando os non invitados á boda presentábanse ali, cantaban, en principio, cantigas de eloxio, de gabanza aos contraentes, á familia, etc., e normalmente eran recompensados con algo valioso para eles, para os cantadores. Isto, na parte occidental, era unha regueifa, que era, como todos sabemos, un bolo de pan, ovo e azucre, que se repartía entre os cantadores, pero despois de un concurso, de un debate, de unha competición, a ver quen cantaba mellor. Ás veces tamén salía a padriña a bailar, etc. Na montaña de Lugo non era tal regueifa, era tabaco o que iban pedir, eran moito máis pacíficas, digamos, estas improvisacións ali, que se tiñan o nome de loias ou de brindos, según a comarca na que estuveran. Pero onde máis intensamente se viveu isto foi na zona occidental da provincia da Coruña. Das bodas pasou
pois a outro tipo de celebracións, como podían ser as xuntanzas laborais, as fías, as paliñadas, as espadeladas, as carretadas, etc., etc. E tamén, pois, para celebrar, eu que sei, unha boa venta nunha feira, ou simplemente expandirse un pouco en espacios públicos, e sobre todo nas tabernas. Os invernos galegos pois non son curtos. Nas tabernas colleuse o costume de, despois de unha xornada ou moitas de traballo, xuntarse e poñerse a cantar, e no medio da cantiga, destas cantigas que se botaban, pois a tensión mantiña sempre o interese. Aí foron xurdindo bons cantadores, xente que tiña cualidades, non só para cantar, sino para improvisar. Este espectáculo foise facendo pois cada vez máis popular, a calquera hora, sobre todo na zona de Bergantiños, de Vimianzo, de Muxía, pois era unha maneira pois máis ben fácil e barata de divertirse un pouco e de socializar un pouco. Pero co paso do tempo imos notar como foron cambiando, sobre todo na interacción verbal, é dicir, no trato que se daba un cantador a outro e os temas dos que trataban, que se van facendo pois moito máis correctos, máis respetuosos, introducindo uns certos criterios de corrección que foron pouquiño a pouco e que proviñan da corrección da educación, por decir así, que empezara a notarse nas cidades, nas vilas tamén, a partir de aproximadamente en Galicia da metade do século XIX, e que foi pouco a pouco permeando, pois primeiro as vilas, despois as parroquias grandes, a determinadas persoas que eran da zona rural, pero que se formaran en zonas xa con outra mentalidade, e, aínda que tardaron bastantes anos en chegar ao mundo rural, que é a cuna da regueifa, vamos a chamar regueifa toda esta cantiga improvisada e de porfía, aínda que a denominación que se lle dá solo á parte occidental. Entón, os primeiros testemunhos que temos de cantadores de regueifa pois son xustamente da parte en que era máis débil a regueifa, a competición de bodas, e máis forte, máis crecente a de tabernas, a de homes. As primeiras testemunhas son precisamente da parte de Muxía, e máis da parte da beira-mar de Bergantiños, de Ponteceso especialmente. Entón, cinguíndonos aquí a parte occidental e deixando un pouco, para este caso, de lado pois a interesante produción que hubo na montaña lucense e noutros lugares de Galicia que foi desaparecendo pouco a pouco, pois a xente que eu tratei cando fixen traballo de campo consistiu basicamente pois en entrevistar a regueifeiros, a xente que cantara durante moitos anos, que tuveron a sona, que tuveron unha experiencia, con un cuestionario no que lles iba preguntando que era para eles a regueifa, cando empezaron, que cousas máis lle gustaban da regueifa, que era máis difícil de facer, cales eran os criterios do público, etc. Pois esta xente que viveu esta práctica intensamente, pois acabou retendo na memoria ou eles ou dos seus pais ou dos avós unhas poucas cantigas das que se empregaban daquela en tempos que podemos remitir a 1915, polo menos. Precisamente de 1915 é unha das cantigas que se recordan, que chegaron hasta hoxe por tradición oral, e que tuvo lugar aquí en Muxía, en Suxo,
cando se inaugurou unha capela en honor á Virxe do Pilar. Entón, fixose unha festa ali na parroquia, e íbase rifar un cerdo, un porco, matalo e comelo. Pero houve un pequeno inconveniente. Roubaron o porco o día antes da festa. Entón, un cantador de moita sona que había entón, pois botou unha cantiga das que se recordan aínda hoxe. Improvisou esta copla. Dicía: Virxe do Pilar de Suxo, feita de pau de castaño, volvelle o porco ao caseiro, que é o goberno do ano. O caseiro era o dono do animal, non? Moita xente de Muxía conoce aínda hoxe, acórdase desta cantiga, non? Un par de anos despois, cando botaron un barco aí no porto, tamén se fixo unha festa, e competían. Houve tamén unha regueifa. A regueifa vai sempre asociada á celebración, á festa, algo de solemnidade, algo de humor, de diversión, etc. Un dos coñecidos, dos regueifeiros conocidos, que era o Torto de Prado, de Morquintián, e máis Catela das Canelas, que era tamén de Añobre, botoulle o Torto esta, que di: ti non te acordas, Catela, daquela noite de verán, ti contabas as estrelas e eu as areas do chan. Que, en realidade, é unha bella cantiga tradicional, que se recolle xa en 1869 e que se recolle tamén nos cancioneiros portugueses. E que adáptase, sendo unha cantiga tradicional, adáptase a un contexto de confrontación, como sucede con moitísimas destas porfías, nas que o que tiña no repertorio coñecemento de algunha cantiga que viña a pelo do que se estaba aí a discutir, votaba inmediatamente. E que nos fala da relación inseparable das cantigas populares galegas, tanto no proceso de creación como de memorización e de transmisión. É dicir, a ninguén se lle escapa que moitas cantigas do cancioneiro que recolleu por escrito foron improvisadas no momento, non? E, ao mesmo tempo, nas improvisacións, pois, bótase man do saber tradicional. Non todo é improvisación. Un pouco máis adiante, de cara a 1920, pois, recórdase tamén moito os primeiros cantadores da parte da costa de Bergantiños, da parte da Ribeira. Neles destacan todos os regueifeiros cos que eu falei, destacan 3 nomes. Un é o Cadete de Campara, nacido pois aproximadamente en 1870 ou 60 e algo. Outro é o Camuzas de Pazos, de ali tamén do concello de Ponteceso. E outra é Leonarda, a única muller que se acorda entonces, que era da parroquia de Tallo, tamén dali de Ponteceso. O Cadete traballaba de serrador, eran toda xente humilde, o Camuzas era criado e Leonarda era xornaleira. Esta Leonarda, nacida de cara a 1870, viviu solteira ata o tempo da Guerra Civil. Polo que din os que a coñeceron, era delgada, alta, algo coxa pola picadura dunha cobra, e traballou toda a súa vida xornaleira. Tiña fama en toda a comarca como unha cantadora temible. Armaba moi ben, era valiente, tiña moi boa voz, e os homes, que eran os que competían con ela, pois respetábana, na medida en que se respetaba entonces a un cantor ou unha cantadora neste tipo de confrontacións. Pero tamén quedaron algunhas cantigas que nos falan non só o trato que se daba aos interlocutores, senón tamén o trato da muller. Esta muller
nunha daquelas disputas, nunha en concreto, nunha fiada que se fixo en Vilaseca, alá pola parte de Borneiro, un cantador que lle chamaban o Paiolo, tamén daquela época, cantoulle. Dixe, aí ven Leonarda de Tallo, parece espiga da fin, batán que tanto batea, é unha miña vida o vin. Hace unha alusión sexual, claro. E ela respondeulle, dice, tamén o papel é blanco, mentras non manchan de tinta. O que che poido decir é que teño a cara limpa. Pero o Paiolo non calou. E dixo, ti tes a cariña limpa porque aínda os homes son vos. Deixan a cota no arado, sementan polos arroz. Este diálogo, que é unha perífrasis moi clara, non? Que describe en clave metafórica os comportamentos sexuais xenerosos, os dos homes e mal vistos os delas, quedou pois na mente colectiva, non só dos que cantaban, senón de aquel numeroso público. Outro exemplo tamén desta muller que foi moi lembrada moitos anos despois, ten que ver pois con unha ocasión en que ela estaba collendo na erva, xa era maior, estaba collendo na erva acompañada dunha cadela que tiña ali, e pasaron ali uns cantadores destes, dos moitos cantadores que había, que non tiñan fama, pero sí que tiñan afición, e botaronlle unha copla pois malintencionada, claro, e decía, aí están as vellas de Tallo, collendo a erva ca man. Como non atoparon home, de amigo teñen o can. A resposta dela foi tan atrevida como ingeniosa. E dixo, non che can, que che cadela, mira que te engañas ben, fáltalle un como o teu, que como o meu xa o ten. Bueno, isto sucedía de cara a 1920 aproximadamente, non? Bueno, un dos que despois foron famosos regueifeiros da parte de Bergantiños, Calviño, que tiña unha gran tradición familiar de recordos e de afición a este tipo de actividade, dixo nunha entrevista, falando do cadete, máis de Leonarda, di así, dis que era moi bon o cadete, eu xa non o conocín, contaba meu abuelo as coplas del. Entonces, nunha desas que houve na bugalleira, o cadete alabábase, a regueifa, di Calviño, a maioría das cousas que se din son mentiras, ben cadradas, pero mentiras, que verdade é imposible decir tantas. Nestas dixo Leonarda acusaba o el de mentireiro, e ela de trasnoitador, el de trasnoitadora, ela. Decíalle, vei jantos demos, cadete, que tan mentireiro és, que pasei por Figueiroa e hasta jaliñas non tes. El contestoulle, si vas pola miña casa, pasarás polo herbeiro, non veñas tarde e sin hora que vayan no capoeiro. É dicir, que estuveran dormindo xa, que ela viña demasiado tarde para ser unha muller. Para a cousa continua aí, en esta mesma regueifa, ela que se enfadou, díxolle esta ao cadete, decía, cando paso pa Ribeira, paso sempre por Niñóns, cas amarrallas do pelo eiche datar os collóns. E contestoulle el, que tampouco calou, fun a Ribeira pescar, pesquei unha lapa crúa, aseina con toxos verdes, así chei de sala túa. Di Calviño, comenta, daquela decían as bravas, non reparaban, rapaces nese sitio xa non os había, os rapaces xa non os deixaban ir a elas. Bueno, dá un pouco o tono do que era aquel ambiente, o trato de uns e outros, etc. Estas modificacións, esta boa educación, esta corrección crecente que foi permeando das ciudades
ao entorno rural, pois foi pouco a pouco calando na mentalidade, nos gustos da xente da regueifa, etcétera, etcétera. Efectivamente, estas competicións verbais e cantadas empezaron a ter un éxito crecente. Parecía un desperdicio que estas cousas tan divertidas deran solo nas tabernas. Entón, houve unha persoa, un regueifeiro sin estudios, sin máis ferramentas que a súa intelixencia natural, o seu don de xentes, a súa capacidade impresionante para improvisar, que se foi dando conta de que esa demanda crecente deste tipo de actividade había que aproveitala. Primeiro, había que depurala, é dicir, quitar dela... Canto me queda? Pouco. Bueno, quitar dela de todos os aspectos máis groseiros, máis chabacanos, máis ofensivos, por decir así. E por outra, pois, había xente con moito talento que merecían ser coñecidos por todos, que era o que se pedía, non? Efectivamente, foi seleccionando os mellores cantadores que el conocía, se non sabía na parroquia íbamos buscar ali, e foi organizando pouco a pouco unha infraestructura para que grupos de regueifeiros foran cantando nas parroquias. Había moita demanda desta actividade aquí e alá, e co tempo, a partir dos anos 40, pois foron digamos, convertíndose, foron escoitados por miles e milleiros de xente, sempre no rural. Esta xente foron verdadeiros iconos, non? Xente que os vían pola calle, saludábanos, etcétera, etcétera, etcétera. Convertíronse nun espectáculo de masas. Entón, este home blanco de Muiño Seco foi o que realmente deu a tónica, foi o que deu as pautas para esta nova regueifa que tuvo un éxito enorme. Hai dous momentos que marcan un pouco o que é o punto máis alto desta actividade e da súa autoestima. Un foi no ano 60-61, unha regueifa que houve no adro da igrexa de Xaviña, en Coristanco, en que empezaron ás 4:30 da tarde e acabaron ás 7:30 da mañá. A xente non se lles iba. Entón, estaban ali xente interesada, con nenos incluso, sentáronse así no campo, e veña, vamos, é unha proba, digamos, do gosto no aprecio en que se lle tiña, e que realmente marca un pouco o que era un éxito pleno desta actividade popular, plenamente rural. O outro, e con isto xa termino, pois deuse en Carballo, cando inauguraron, non era frecuente que houbera regueifas nas vilas, non era máis ben na zona rural, nas parroquias, etc. Pero aquí inauguraran o campo da feira, do Gando, autoridades de todo tipo, gobernador, alcaldes, etc. E fixo unha regueifa para conmemoralo, porque os gandeiros pois estaban implicados no mundo rural, etc. Foron 6 regueifeiros e foi tamén o vocalista dunha orquesta da Coruña, non me acordo agora se eran os Satélites ou os Trovadores, e empezaron a porfiar, a discutir con cantigas. O da orquesta tiña mellor voz e tal, pero tiña menos capacidade de improvisación. A media hora acabouse o home, tuvo que pedir papas e realmente ante aquel público tan numeroso, pois quedou moi claro o que era un triunfo indiscutible para o público desta arte rural, non estudiado, non tan elaborado, pero con un talento enorme, unha capacidade para impoñerse a xente, digamos, a cultura máis estudiada, oficial da cidade e da música profesional. Bueno, moitas máis cousas que se poden dicir, pero
Isto pois é unha mostra máis de unha cultura popular, da música popular e de unha actividade que ten moito tamén de competición deportiva, non? E que marca un punto, eu creo que un dos máis grandes que se poden comprobar en Galicia, do triunfo do cancioneiro popular, porque estas cantigas teñen todo o dereito a participar no cantigueiro popular, por máis que, se non se recolleron máis que nun número moi reducido, foi pola súa dificultad propia de unha improvisación que desaparece ao pouco tempo. Nada máis, gracias pola vosa atención. Sí. Veña, moitas gracias. Pois, nada, que cando me convidaron a participar neste simposio sobre as cantareiras e ademais coa temática de xénero e clase, pensei que o máis honesto sería poñer en valor o traballo de discusión que hai 7 anos arrinquei coas cantadoras luguesas e que aínda segue. Así que dese traballo traigo vos unhas pinceladas. Máis de 100 mulleres tocadoras das que facemos da pandeira a nosa militancia sociocultural e tamén círculos de coidados arredor dela. Na provincia de Lugo levamos colaborado na revisión do pouso da violencia contra as mulleres no cancioneiro tradicional e popular, nun intento de concienciar sobre esta lacra da nosa sociedade e tamén hoxe aportarvos pois neste simposio unha óptica a este análise do legado das pandereteiras pois un pouco diferente, non? Entón, pois nada, pois empezaría isto así: non me quixeches por prove e eu por rico te deixei, máis vale pobre con honra, ai que rico de mala lei. E é que cando falamos de clase no referente ao estrato socioeconómico, pese a que temos referencias de importantes cantadoras de Casa Forte, como a propia Concha que Xulia fixo o libro, ou Concha da Grade, maioritariamente non temos moita dúbida de que son casas humildes o fogar das nosas tocadoras, e que elas saben ben da súa condición. Galán da Monteira Negra, para ti o mundo é largo, miña nai eche la brega e non che me quero un fidalgo, ai alala. Cantamos na montaña. Ben, antes de nada, pois un inciso, porque debemos lembrar que cada vez que no ciclo do ano hai acontecementos de maior trascendencia ou importancia ou considerados máis públicos, por decirlo de alguna maneira, son os homes os protagonistas. Danzas, entroidos, ranchos de reis, por suposto, despois a figura do gaiteiro, cuarteto, acordeón. Sempre que hai algo que celebrar con maiúsculas, son os homes os que ocupan o espacio. Pero as mulleres, pois digamos que son un pouco representantes da cultura do cotián, e son as que fan a música cando non hai cartos para facer a música, por exemplo. Na montaña, a igual pericia vocal, se cantan os homes e a tonada é super celebrado e admirado por toda a veciñanza, sexan homes ou mulleres, pero cantas veces escoitaron as nosas tocadoras eso de aí veñen as pandeiroas, porque non teñen a mesma consideración, pese a, insisto, igual pericia vocal. De labregas ou traballadoras de tempada nos traballos do agro, mozas e mulleres das aldeas ou pequenas vilas, hai moitas coplas nas que falan de si mesmas e falan con orgullo da colectividade da que son parte. Coidan e propician estes espacios de intercambio de cantares e interacción de corpos a través do baile, eses espacios que son os torreiros, as polavilas na miña zona, foliadas, seráns, chamalles como queiras. Cantan e contan o cotián estas mulleres, no torreiro, na lareira e atrás da cociña tamén. Non penses que porque canto teño corazón alegre, fago como paxariño que si no canta se muere. E que atopamos un amplio emocionario no romanceiro e nas cantigas, pois moitas son as motivacións que levan a unha muller a cantar. Poden facelo a xeito de lamento, como unha esperanza, poden facelo como exclamación de alegría, ou poden facelo
como escarnio puro e duro. Arrancamos cas criadas, e esa que dice: o amo e maila criada, foron belos cabritiños, tira criada de espalas. E o amo cae de fuciños, e eu non queiro, eu non queiro. Hai abandosas coplas no folclore que falan de abusos a mulleres, entendidas nunha ou noutra clave. Ser criada tiña riscos, se ser criada tiña riscos, era criada do cura a quen levantaba o escarnio máis notorio e a que saía peor parada nas cantigas e probablemente na vida. 1000 coplas de curas e criadas, 2 versos desa que dice: e o cura está malo, moi maliño en cama, chirimbín, chirimbaina, e ao medio da noite, chamou a criada, chirimbín, chirimbaina. Parece ser que o desexo dos curas non paraba coas criadas, e isto tamén era cantado recurrentemente. E o señor cura miroume, díxome que era galana, señor cura, tiruliru, a usted non lle importa nada, que eu non queiro, eu non queiro. Outros persoeiros son denunciados, e digo denuncia porque as mulleres cantaban aquelo que querían que fose escoitado. Estes retrousos da montaña, isto que vos traigo son retrousos, non son coplas, co cal non se escoitaban unha vez nin dúas, sonaban recurrentemente ao longo dunha noite igual 20 veces. Eu penso, vos xulgaredes, que son códigos, dicen: si vas a botica non vayas sola, mira que o boticario gasta pistola e ten a mao larga. Si vas a botica non vayas sola. Ou aquela outra que tamén se canta na miña zona que dice: mi madre no quiere que vaya al molino, porque el molinero se mete conmigo, me rompe la saya, también el vestido. Mi madre no quiere que vaya al molino. Pois, insisto, non deixan de parecernos a ollos de hoxe, sei que constantemente que estamos mirando con ollos de hoxe, pero non deixa de parecernos significativos estes códigos entre mulleres para manterse a salvo e esta maneira de denunciar, non, de alguna maneira. Temos abondoso romanceiro de coplas e coplas que narran nenas abusadas, principalmente polo entorno máis cercano, pais, irmáns, curmáns, e coidamos que cantar sobre todas estas violencias sobre as mulleres tiña certa intención de denuncia, pero tamén intención moralizante. Xa digo, eses códigos de entre mulleres para manterse a salvo. María, si vas a erva, cerra ben a purteleira, que teño un xato no prado, quere entrarche na trabeira, e eu non queiro, e eu non queiro. Hai moitas coplas mirando polas mozas novas e tornando. Rúa arriba, rúa baixo, non hai varas que cortar. Todos son mociñas novas, mozos, deixaias medrar. Das mulleres traballadoras e do moito e mal que se ten falado delas, incluso por boca de outras mulleres, coido que pouco se ten reflexionado. Muiñeiras, costureiras, panadeiras, leiteiras, gaiteiras ou mesmo pandereteiras. A moliñeira na costa de Meira, de día coce, de noite peneira, xa se sabe. Aquella panadera tiene 3 nombres: panadera borracha, panadera borracha, panadera borracha, mamita e amiga de hombres. Costureiras, non as quero, si mas dan, tiro con elas, canto pícaro hai na calle, durme na cama con elas. Muller gaiteira, borracha, bruxa ou meiga. Vilipendiadas moitas veces pola súa condición de mulleres traballadoras, se cadra por a itinerancia, se cadra por manexar cartos, por facer tratos con outros homes en presencia dos seus, en presencia do seu pai, ou en presencia dun home, unha figura de autoridade de control. E tamén o feito de gozar de maior autonomía que o resto das mulleres, de certa autonomía, que o resto das mulleres non tiñan e que elas, pola súa condición de mulleres traballadoras, si tiñan. Se cadra foi por unha mestura de todo isto que estas mulleres foron obxeto de desexo dos homes e tamén de murmuracións de homes e mulleres. Esas murmuracións podían ser fundadas
boas ou non, tanto ten, a historia xa non lle importa. Vengo de moler morena de los molinos de abajo, dormí con la molinera, ole, ole, non me cobra su trabajo, pero si veño dos muiños de arriba, dormín con la molinera, non me cobró la maquilla, e si veño dos muiños de enfrente, dormí con la molinera e non se enterou la gente. Bueno, o caso, non sei se iba despillando a idea. Nesta zona tamén se cantaba así das mulleres traballadoras: costureiriña bonita, palilleiriña garbosa, na horta da costureira hei de plantar unha rosa. Do recoñecemento das pandereteiras como músicos de oficio tamén atopamos referencias en moitas coplas. Toca pandeireta, toca, se non hei te derripar, que me custache los cartos, axudamos a ganar. Así que sí que me parezo as pandereteiras de antes, Antón, que elas tamén levaban un peso por cantar. Eu cantar non canto ben, pero teño unha de boa: o amor que me pretende non quer muller cantadora. Mesmo entre as mulleres traballadoras había distinción, porque había traballos e traballos. Atopamos moitas coplas que comparan unhas e outras. Por exemplo, entre as costureiras e as tecelanas. Non sei se entendedes a diferencia entre unhas e outras, pero a copla dice así: costureira en unha quero ten, que a quero tecelana, sube un pé, baixa outro, ai si, ai non, e ten bon parar na cama. E é que en moitos sitios as costureiras cosían pa fora e, polo tanto, andaban por fora. De unha en unha, de dúas en dúas, depende. Normalmente as tecelanas traballaban a coberto e na casa e nun ambiente moito máis controlado. Por iso unhas cultivaron unha zona e as outras outra. Mala xesta barredoira, como veu polo limón, veña polas costureiras, xa que tan boas elas son. As mulleres recibían halagos ou piropos que deixaban ver a vulnerabilidade da condición de ser muller naqueles tempos. Antón xa dixo antes a de Maruxiña, Maruxiña, se te collo no carreiro, Maruxiña, Maruxiña, non che a valer, non quero. Eso era un piropo. E esta noite irá verte, terá las pernas lavadas e heime de meter entre elas, aunque sea puñaladas. Isto tamén é outro, claro. Sabemos que estamos a ollar coa moralidade do presente tempos doutrora. Mais este exercicio de revisión sobre o pouso da violencia nos consideramos que é lexítimo, porque nós somos as cantadoras que estamos agora, vale? Entón, por eso pensamos que é lexítimo. E tamén contarvos que resultou moi sanador para as mulleres que o participamos e que non pretendemos censurar estas cantigas que teñen que formar parte dos cancioneiros e fan parte da nosa historia, pero sí queremos escoller as que farán parte da nosa, e as que escolleremos para seguir cantando. Preguntámonos se a nosa sociedade segue romantizando ou banalizando estes contidos das coplas. Preguntámonos se cantar algunhas delas de algún xeito perpetúa esa impunidade da violencia contra as mulleres. Así que, despois de facernos todas estas preguntas, seguimos co noso traballo. E seguimos atopando disonancias. Atopamos o escarno público da moza deshonrada, esa honra da que xa falaron os meus compañeiros. Eles cantan porque para eles é digno de cacarexar. E esta noite, maila outra, e maila outra pasada, avalei unha pereira, ai que nunca fora balada. Pero para elas cántase: o amor da costureira era papel e mollouse, e agora costureiriña, ai o teu amor acabouse. Nós somos conscientes de que falamos do mismo acto desexable para homes e mulleres, pero claro, é visto moi diferente na esfera pública, sobre todo cando trascende, e cando pasamos a ser unha murmuración. E isto pasaba con casamento ou sin casamento, porque ven bailar Carmiña e máis trai o neno, que aunque non son pai axudei a facelo. Cantaban eles orgullosos de ter tido relacións cunha casada, pero a ela cantabanlle: Carmeliña, Carmeliña, que fixeche, desgraciada, por unha mala dormida deixache de estar casada. Adotrinábase as mozas no guardarse do desexo dos homes, esa corrección política crecente da que falaba o compañeiro antes, tan propia do século pasado e do anterior. En Pedrafita cantaban: cantai nenas e baila e alegrai o mundo enteiro, que a que non canta nin baila é a que o dá primeiro. Afeouse moito e ridiculizouse moitísimo a expresión do desexo das mulleres.
E eu sempre recurro neste apartado á figura da Basilisa, que ten tantísimas coplas recollidas en tantas zonas. Basilisa no baile dixe en voz alta: se me gustan os homes e pola gaita. Canto máis desinhibida é a Basilisa, peor parada sale nas cantigas. A Basilisa ten centos de coplas, podría estar cantando esta mañá. Por suposto, mofa das mulleres de idade, que falaba antes Antón. Nós tamén cavilamos nesto. Por que non se fala da mesma maneira dos vellos e das vellas no cancioneiro? Nós reflexionamos moito sobre isto e é que, claro, pois unha vez que mulleres xa perderon a fertilidade, a capacidade de procrear, xa como que van perdendo valor. Perderonse cadra a protección dun home, perderonse cadra xa o goberno da súa casa, porque xa non levan a súa manda. Entón, todo eso fai que vayan restando valor. E logo xa, por último, perden as inhibicións sociais ou sexuais, e incluso a razón. E entón aí xa é cando se desata toda a imaxinería de coplas para vellas. Unha vella no tempo dos mouros, xa sabedes que fixo na Cona unha plaza de touros. E 7 cuncas de papas de millo unha vella comeu, e reventou o cordón do xustillo de tanto que encheu, ou esta mesma que cantaban as mulleres de Mense, quer que lle quere, quer que lle quer, ai Xesús que demo de vella, ai Xesús que cousiñas ten. Unha increíble compilación de coplas difamando as mulleres de idade, non? O feito de ter amosado o legado das pandereteiras moito tempo da man do folclorismo e con ese modelo de recreación de fotofixa e o feito de facelo sempre acompañando momentos festivos perpetuou algúns dos estereotipos que eu levo mentado. A mí non se me vai da cabeza esta copla que a tantas agrupacións folclóricas lle teño escoitado e con tanto chiste. Dios cho pague churros que irá, teño cho que agradecer, cando chevo o muiño, sempre me deixas moere. Ou esta outra que escoitei a infinidade, de feito, analizou un pedacín Sergio de la Osa, o gaiteiro de Torbolosiño, que ten ese retrouso increíble. Non, perdeu a gaita na monda do liño e a muller por ella ir a buscar, deixou o liño a medio mondar. Sí, Tiruliro matou a muller, puxo en cachos, levou a vender. E todos pensábamos que era touciño e era muller do chiviruchiño. Pois isto formou parte dos repertorios das agrupacións folclóricas dos tempos da sección femenina e posteriores durante moitísimo tempo. Eles empregaron hasta o paroxismo moitas das coplas que reflexan violencia contra a muller, fora do contexto no que estas coplas foron creadas. E para mostrar un botón e a primeira crítica a autocrítica, porque eu tamén teño sido parte destas agrupacións folclóricas que tanto ven e, bueno, e noutras cousas pois puderon telo feito mellor, e eu con 12, 13 anos cantaba todos os sábados. E eu caseime na montaña cunha muller mocetona, non se lava nin se peina, anda feita unha porcona, non sabe fregar un plato nin barrer cunha escobela. Un día de cabreado barrín a casa con ela e agarreina por un brazo e levei a miña sogra. Ai que lle deixo a súa filla que non sabe de cociña. Este cantar ainda sigue, pero eu non vos imaginar esa cantidad de veces non só que o cantei, sino que me puxen a enseñalo sin reparar no que estaba enseñando. Incluso teño teatralizado entre homes e mulleres un éxito, porque sempre que cantábamos isto, a xente ríase un montón, creabas un montón de complicidade coa xente, pero chegou un momento que nos plantexamos se de verdad queremos facer humor e reivindicar o noso desde un escenario facendo que todo o mundo se ría do feito de mallar nunha muller. Bueno, pois este folclorismo que prodigou os valores do réxime, que o amparou, escolleu estas mensaxes e fixéronse parte da súa narrativa, eu teño clarísimo. Se ben é certo que as coplas son fillas da sociedade que as compón e, polo tanto, reflexan os valores do momento no que son cantados, sabemos tamén, porque o sabemos, como ben falaba o compañeiro do Brindo da Regueifa, que non naceron con vocación de trascender, que non naceron con vocación de perpetuarse, e moito menos de convertirse nun canon cultural. Entón, son un exercicio dunha expresión cultural cotiá e a maioría foron efímeras, escoitáronse no momento que conviña e ali morreron.
somos nós os que as elevamos a categoría de canon cultural e nos empeñamos en cantalas unha e outra vez fora de contexto. Teño que dar un apunte aquí, é que sempre que lles preguntei aos informantes sobre si lles molestaría que cambiáramos as coplas que cantaban, pois dicindo, a min isto non me gusta, isto de pegarlle a muller e tal non me fai. Sempre, todos os informantes e todas as informantes dixeron, ti tes que cantar o que ti queiras e o que che salga. E se non che gusta esta copla, non a cantes, igual que fixen eu. Eu tampouco che canto as que non me gustaban. Eu só che canto as que me gustaron, ou as que me faen gracia. Pero nunca viron ningún problema en, bueno, pues tomarnos un descanso con todo isto. Vale, foi o uso que lle demos posteriormente o maior agravio contra as mulleres e contra as propias pandereteiras. E xa acabo, Antón. Agardamos que dende os grupos de discusión do uso da violencia que este ano de patrimonialización do legado das pandereteiras reflexionemos todas e todas sobre todo isto. Insisto, non se trata de censura, trátase de darlle unha pensada. Moitas gracias. Ben, pois estaba Antón preocupado mirando pro reloxo porque temos que rematar as dúas, pero como xa tiven a palabra antes un anaco, vou falar pouquiño. Simplemente quería facer algunha reflexión e incluso para abrir o debate co Domingo e coa Branca e con vos tamén. Efectivamente, creo que é interesante retomar ese fío de fraguas, non? Co que eu abría a miña intervención e entendermos a cantiga tamén como un acto social, non? As coplas como actos sociais. Creo que verdadeiramente, logo tamén da análise dos compis de mesa, creo que queda clarísimo, non? Que as cantigas, as coplas son expresións transparentes do contemporáneo, do que acontece en cada momento, coas súas tensións, coas súas distensións, coas xustizas, as injustizas e as violencias tamén. Pero a min tamén me interesa ver o potencial que ten a cantiga como elemento empoderador de clase, de xénero tamén. Creo que como maioritariamente as creadoras, non, e transmisoras das cantigas foron mulleres e mulleres labregas, fixeron dela unha auténtica ferramenta, non, de un berro de guerra. E isto creo que foi posible tamén, como falábamos antes a raíz da pregunta do Enrique, porque cando estamos a cantar, cando estamos a verbalizar as coplas coa música, tamén se xera en certa medida un tempo de excepción. Pasa un pouco como no tempo do Entroido, non? Que as normas sociais paran, incluso se revirten, non? E iso dá pé a que puidamos interactuar os uns cos outros de outra maneira, só que nun contexto máis cotián e máis micro. Non quería deixar de compartir con vos un comentario que fixeron as Adolfina e Rosa de Casadas da Vila de Eirexe cando estaban o Antón e a Dorocena na súa casa. Está todo transcrito no apoio, é moi divertido. Estaban ali facendo a entrevista e en determinado momento dille unha a outra, mira, o notario e maila secretaria. E eu ali, linda, é que de verdade, lendo no apoio, imaginaba o Antón aí coa súa discreción e maila Dorotea e as outras dúas no seu contexto, non, na súa trincheira, no lugar que lles era propio, dándolle a volta á situación e ríndose elas do home de Santiago, do catedrático e maila suiza que estaban ali na cociña. Bueno, foi genial, a verdade que me rí moito. Foi unha descoberta maravillosa que me regalou este ano das letras tamén, poder ler esa anécdota. Por esa razón, a min interésame moito que pensemos, non, como colectivo, vos como académicos e nós tamén como usuarias, non, e tamén como estudosas, que o que imos facer co cancioneiro, que papel ten hoxe, como nos apropiamos del. Claro, e como van emerxer as problemáticas que temos hoxe a través do cancioneiro. Como imos solventar isto. E como boa práctica social, esta pregunta só xera máis conflicto e tensión, non? O que dicía Branca, que facemos? Repetimos coplas que verbalizan violencias contra colectivos, contra a muller, contra os máis vulnerables,
Cantamos só as que están en galego, que facemos coas que están en castelán, traducímolas, non as traducimos, de que xeito as traducimos? Teñen que expresar as cantigas tamén as variantes dialectais, porque ás veces se nos esquenza un pouco iso, non? Pasa a norma por riba ou como conservamos tamén o xeito no que nos falamos nas propias cantigas. E logo hai algo que creo que tamén temos que reparar que vale, unha cantiga son 4 versos octosílabos con rima sonante no segundo e no cuarto. Pero iso xa é constitutivo dunha cantiga. Que pasa co noso xeito de expresión como pobo? Que pasa coa retranca? Os rapaces están aprendendo a empregala cando fan cantigas. Que pasa cas nosas imaxes herdadas dende polo menos a Idade Media? Están sabendo utilizalas tamén? Basta con cumplir a forma literaria para que iso sexa verdadeiramente a expresión dun pobo. Xa por último, aínda que antes a raíz do comentario da Branca tamén o deixaba apuntado, creo que os eixos clase e xénero foron fundamentais para o cancioneiro, como ben quedou claro, pero que pasa para o futuro? Que outros eixos teñen que entrar aí? Compre, creo, que o cantigueiro tamén entre nesa interseccionalidade tan do século XXI. Bueno, pois con esta reflexión xa remato e así temos un pedacín para debatir entre todas. Grazas. Vale, pois temos un par de minutos, 5 minutos para facer preguntas. Veña. 10, vale, veña. Eu fiábame polo que ti dices. Vale. Das grazas a todos os membros da mesa polas súas intervencións, incluído a do moderador, que foron todas moi suxerentes e que realmente creo que suscitan moitos temas de debate. Falases sobre Branca, que dixo que as tocadoras eran membros de clases humildes. Creo que moi representativo desto son as homenaxeadas este ano nas letras galegas, que son mulleres de aldea. Entra tamén a perspectiva do idadismo, porque as pandeiriteras de Mens eran as velliñas de Mens, e nos mostran un tipo de muller que, a pesar de pertencer ás clases máis humildes, pois son capaces de coller avión, de levar o seu arte, a súa arte a todos os sitios, etc. Creo que eso foi parte tamén importante do éxito que tivo o Día das Letras Galegas, porque todos descendemos, bueno, case todos descendemos das clases populares. Ofrecer este ano, recoñecer este ano as mulleres desas clases populares significaba recoñecernos a todos, en realidade. Quería tamén facer un comentario sobre un aspecto de xénero que a min me ten chamado a atención. Eu non son especialista para nada, eu algo aprendín este ano das coplas e tal, pero non sei casi nada disso. Pero unha cousa que me chamou a atención foi moitas coplas que hai que fala ti, Xulia, pola mañá comentaches: axúdame compañeira, compañeiriña leal, axúdame compañeira, non me deixes quedar mal. Hai bastantes coplas que falan da solidaridade entre as mulleres. Antes de que aparecese a palabra sororidade, isto aparecía explícito tamén nas coplas populares. Quería comentarlo por si podes ofrecer algo máis de luz disto. Por último, cando falabades das vellas, varios de vós falastes das mofas que lle fai aos vellas. Sobre esta última copla que comentaches, unha vella no tempo dos mouros, cando nós éramos estudantes e íbamos ao porrón a cantar coplas, sempre pensei que esta copla era, sí, metíase cabella, pero despois acababa. Fixo moi ben, na súa cona non manda ninguén. Eu sempre interpretei como unha reivindicación á liberdade sexual da muller, máis alá que unha crítica. É dicir, creo que esa lectura tamén a teñen moitas coplas. E, bueno, nada. Era un comentario máis que unha pregunta, non? No. No, sí que había pregunta.
Sí que había preguntas. Sí, hai preguntas sobre a sororidade nas coplas das mulleres e sobre si pensades que estas coplas, aparte dunha primeira lectura maledicente, pois pode tamén ter outra lectura que ao mellor eran as que querían darlle as intérpretes. Eu coido que me corrixan os e as estudiosas que están aquí, que canto máis explícita é a copla, menos doble, o sea, menos acertada é esa reflexión de reivindicación da liberdade sexual. É unha intuición que teño, pero é un falar por falar. Escoitei eso, incluso escoitei que esa vella das coplas é a vella primigenia, non é a vella, unha vella calquera. Escoitei que era unha reivindicación doutro modelo de sexualidade propio doutro tempo. Encantaríame creer eso. Pero, sinceramente, eu particularmente non o creo para nada. Creo que a que fixo da cona unha plaza de touros é igual que a que se arrimou o gaiteiro e pola cona foi o ronco e polo cu foi o punteiro. O sea, xoga exactamente o mismo papel. Pero, volvendo á outra parte, que sí que me interesa moito máis, atopamos tantísimas coplas de complicidade entre mulleres, de exhortación, o sea, cantos de chamada, de animarse ao baile, pero que falan da maravilla que é ter un grupo de comadres coas que cantar e as compañeiriñas leales. E non solamente coplas blancas que dicen que bonito é este amor que nos temos as compañeiras e canto nos axudamos, sino estes códigos dos que falaba, porque eu decía, a mí sí que me chama a atención que tomen forma de estribillo ou de retrouso algúns destes códigos entre mulleres para manterse a salvo, porque eu é como os leo. É unha denuncia, sí, pero sobre todo xa non é tanto denunciar, que sí que tamén seguramente, como manter a salvo o resto das rapazas, cando había un aviso que dar sobre un home que non se comportaba como debía con elas. E aí está a verdadeira sonoridade, tanto máis que na de axudaime compañeira, axudaime camarada a facer a foliada. Nos encontramos, de feito, eso, nestes grupos de discusión, que insisto, periódicamente ao longo do ano, plantexamos estes temas, a xente vai traendo composicións novas, porque pasou por moitas fases este traballo de revisión do pouso da violencia. A xente trae coplas que atopou, a xente trae coplas que compuxo as mulleres, traen coplas que compuxeron, que... Bueno, porque tamén pensamos que está ben escoller o que cantamos e temos dereito a escoller a nosa propia narrativa. Entón, bueno, pois está super presente, tanto das herdadas como das de agora. Completa, ti que seguro que... Non teño moito máis que engadir. Sí que é maravilloso ler esta complicidade entre mulleres no cantigueiro, porque tampouco había demasiados lugares de expresión pública dos sentimentos das mulleres, non? Dicir, as cantigas eran como un pouco a súa ferramenta de expresión, e atopar aquí ese compañerismo que nos vemos cando imos facer traballo de campo, cando vemos interactuar as mulleres, as cantareiras entre sí, é maravilloso. Sí, hai moitísimas coplas moi fermosas expresando ese compañeirismo entre colegas, pandeireteiras, sí. Esa de Mens que dice o que diga algo de min ou da miña compañeira, elle de cortar a lingua coa punta da tixeira. Maravilla. Más preguntas? A ver. Gracias. Eu quería, máis ben, comentar, máis que preguntar, comentar un pouco como vai ser a evolución da nosa poesía popular. Como vai evolucionar isto? Porque nos cantamos o que se cantou desde hai moitísimos anos, podemos decir que séculos, non? E logo tamén, o cantar desde tan atrás ten as súas connotacións e ten o seu contexto. E todas estas críticas que se fan respecto do maltrato a muller, que están totalmente fundadas baixo o noso punto de vista de hoxe, bueno, pois daquela era unha cousa, digamos, que era o normal, era o que había, non? Coido que iso, por exemplo, que falaba Blanca antes, podese evitar a través das agrupacións folclóricas. As agrupacións folclóricas cantan pois unha serie de cántigas, coplas moi antigas, peñense moi de atrás.
por exemplo, Cantigas da Terra, ou Toxos e Flores, Derruada, estas asociacións que son as máis antigas, xa cantaban iso daquelo, xa antes da ditadura. Iso va moito máis de atrás. Se non é que despois viñera logo a ditadura, que a ditadura permitiron unha serie de cousas. Non, iso xa estaba aí. Creo que iso, eu desde o punto de vista político, aí non o vexo. E se estaba a sección femenina, pois a sección femenina recollía o que cantaba e o que bailaba por aí a xente. Entón, tamén hai que valorar o papel importantísimo da sección femenina, sin pertenecendo ao movimento, pois que fixe unha labor extraordinaria de recuperación e de difusión do noso folclore. Entón, pensando un poquinho como vai evolucionar isto. É dicir, antes, pois, no contexto que se vivía, o mundo ruralizado, pois nas aldeas expresábase pois as vivencias que había. Tamén os sentires é unha cousa, digamos, eso é eterna, non? É sempre. Pero expresaban aquelas vivencias, aqueles traballos, aquelas cousas que foron desaparecendo. A modernidade trouxe outra maneira de vivir completamente distinta. En todo eso mudou. Todo eso mudou. Entonces, digo, como se va actualmente, quen é quen de improvisar? Por exemplo, o tema que falaba antes Fernando, das regueifas, eso sí pode seguir, pero que tamén tuvo unha degeneración moi grande, como el moi ben sabe, non? Porque acabou sendo pois unha discusións con insultos e cousas así dese tipo. Pero quero dicir que como vai a facer a mocidade de hoxe? A mocidade de hoxe xa non é rural. Isto xa está urbanizado. Van a ter esa, digamos, esas ocurrencias, esa improvisación, ese cantar dunha maneira distinta, sin recurrir a aquelas cánticas antiguas. Non o vexo nada claro. A ver, eu creo que hai un... Pode ser que pode ser certo, efectivamente. Hai unha mesa redonda esta tarde sobre o asunto. Creo que é mellor adiar para pola tarde falar dese Belén. Claro que hoxe non cantarlle a unha nena ondas de ir a erva que chei de ir erguer, pois non lle di nada. Pero bueno, nós podemos cantarla e é bonito, ademais, pero... Sí, claro, seguro. Bueno, deixámoslo para a tarde porque é un tema que é unha mesa redonda despois. Moi ben. Vale, entón temos que ir xantar.